Ola, meus ben queridos youtubers. Nesta ocasión vos vou a facer un vídeo acerca dos formularios de Google e como se integran no noso Classroom. Eu particularmente considero os formularios de Google moi interesantes. Nos van a permitir facer enquisas ao alumnado, tamén nos permiten facer test autoavaliables e incluso test con contido autoavaliable e co contido que temos que avaliar nós manualmente. Polo tanto é unha ferramenta super útil e que eu emprego bastante nas miñas clases. Vedes que estou situado nunha aula virtual en Google Classroom. Para meter un formulario simplemente temos que ir á pestaña Traballo de clases e aí pulsamos en Crear tarea de cuestionario. Vedes que se está creando o formulario, engadimos un título a ese formulario e podemos engadirlle unhas instruccións opcionales para o alumnado. É conveniente deixar este botón activo tal e como aparece por defecto. Mediante este botón, que só se utiliza cando facemos formularios que puntúen, o que vai a facer é limitar as respostas a unha por cada alumno e ademais recompila as súas direccións de correo electrónico e non admite respostas de usuarios ou de xente que non pertenza ao exame. Ao mellor queremos que porlle unha data de entrega desta tarefa, entonces pulsamos na flecha e escollemos a data onde queremos que nos entreguen a tarefa. Bueno, como todas as tarefas que lle pomos data, sempre nos la poden entregar con posterioridade. A continuación, si temos creados os temas en Classroom, podemos escoller o tema onde vai ir encadrado o formulario. Neste caso, vámoslo por no tema de aula virtual Google Classroom. Pode ser que desexemos facer un formulario que puntúe, ou ben que sexa autoavaliable completamente, ou ben que sexa parcialmente autoavaliable e que haxa preguntas que teñamos que avaliar de xeito manual. En calquera dos casos, para porlle a puntuación do formulario, a estableceremos aquí. Que pasa? Que inicialmente, antes de crear o propio formulario, igual non temos claro nin o número de preguntas nin o que puntúan. Polo tanto, este puntaxe, o lóxico é facelo unha vez rematemos de acabar o formulario. Como en todas as tarefas e todo o material que publicamos en Google Classroom, sabedes que o podemos publicar ou ben para toda a clase ou ben para uns alumnos especificamente. Eso se fai desde aquí, ou ben escollemos todos os alumnos ou podemos picar aqueles que visualizarán este formulario. Unha vez que rematemos de configuralo, prememos en guardar. Este formulario se guarda no tema de aula virtual Google Classroom. Podemos mover. Se o queremos modificar, pulsamos nel, nos puntiños e en editar. Para facer ou modificar o formulario, temos dous xeitos de facelo. Se ainda non creamos a tarefa, é dicir, se ainda non lle damos aquí a crear tarea, podémoslo facer pinchando directamente sobre o formulario. Vedes que se me abre e dende aquí vou a poder engadir e borrar as distintas preguntas que van a compoñer o meu formulario. Todos os formularios se almacenan directamente no noso Google Drive. Se nos situamos no noso Google Drive na miña unidade, vamos á carpeta Classroom. Dentro da carpeta Classroom seleccionamos o curso no que estamos facendo o formulario e aquí tedes que ver o formulario que estamos indicando. Fixadevos tamén na fecha de modificación. Si facemos doble clic neste formulario, vedes que o abro de igual xeito. Por que vos explico isto? Porque se eu lle dou a crear tarea, unha vez creada a tarea, me vou ao formulario, o edito. Se ora pincho no formulario, vedes que desde aquí non mo deixa editar. Mo pon como se fora un alumno. Polo tanto, unha vez que creo a tarefa, se quero modificar o formulario, non o podo facer desde aquí. Teño que ir a Google Drive, a miña unidade, como vos dixen antes, carpeta Classroom, accedo ao curso e accedo ao formulario. Sabedes que desde aquí sí que mo deixa editar. O primeiro que vamos a ver na pantalla para editar as preguntas é como se cambia o nome do formulario.
Ese nome está na parte esquerda, na parte superior esquerda. Se facemos doble clic o podemos cambiar. O nome deste formulario vedes que coincide co nome que está en Google Drive, como o cambiarlle o nome aquí, non lo cambia tamén en Google Drive. No icono do cartafol, que está xusto ao lado do nome, vamos a poder mover o formulario a outra carpeta dentro do noso Drive. É conveniente ter a nosa clase en Drive organizada. Como vos decía antes, na miña unidade en Classroom se atopan todas as aulas que teño en Google Classroom. Se accedo a cada un delas, vemos todo o material, todos os formularios e todas as tarefas que teñamos creado. Claro, se temos un montón de tarefas e un montón de material, vai estar todo desorganizado aquí. Entonces é conveniente crear carpetas e subcarpetas para ter organizado do noso xeito todo ese material. Entón, para mover un formulario e que non este aquí, o podemos facer a través de Google Classroom, pois creando unha carpeta, por exemplo, e movendo ese formulario á carpeta que acabo de crear. Le damos a mover e xa vemos que se o abro desde aquí, o formulario se me abre correctamente, ou igual que antes. Incluso se vou desde aquí, vedes que o formulario se sigue abrindo. Tamén é posible mover o formulario desde esta carpeta, como vos decía antes. Se pulso nela, podo mover o formulario á carpeta que queira de Google Drive. Nun vídeo anterior de Google Drive vos expliquei que eran os arquivos marcados con estrela ou favoritos. Se vos lembrades, calquera arquivo ou calquera carpeta os podemos marcar como favoritos. Para elo, por encima del, co botón dereito, pulsamos en engadir a marcados con estrela. Este arquivo, que se chama Proba Vídeo, agora, se vos fixades, está marcado con a estrela e podemos acceder a él directamente desde a parte esquerda en marcados con estrela. Podemos facer o mismo cos formularios. Desde aquí, desde a pantalla de edición de formularios, marcamos a estreliña e automáticamente nos vai aparecer aquí, na carpeta marcados con estrela. O mismo, se lle quito a estrela desde aquí, me vai a desaparecer de aí, nun momento. Podemos personalizar a apariencia do formulario cambiándolle cores, tipos de letra, incluso a imaxen que desexemos no encabezado. Para iso pulsamos no icono este de aquí e podemos escoller calquera das imaxenes que trae ou dos temas que trae Google por defecto. Escollemos o tema, lle damos inserir e fixadevos que xa me pon unha imaxe no encabezado e me cambia os colores, que podo cambiar desde aquí, como vedes. Incluso os distintos tipos de letra. Se queremos ver como o visualizará o formulario calquera alumno, simplemente temos que pulsar no ollo e se me cargará a vista que é a que visualizará calquera alumnado que queira facer ou que vaya a facer o formulario. Por outro lado, para configurar as opcións do formulario, pulsamos na roda dentada e aquí hai unha serie de opcións que veremos máis adiante no vídeo. Na parte central da pantalla, na sección Preguntas, temos a zona onde se edita o formulario e onde se engaden, modifican ou eliminan preguntas. Pero antes de facer eso, o que debemos de realizar é cambiarlle este nome de aquí, xa que isto é o primeiro que van a ver o alumnado cando se conecte ao formulario. Por lo tanto, lle pomos un nombre significativo e incluso lle podemos pôr unha descripción. Si visualizamos a páxina tal e como van a ver os alumnos, aquí vedes a imaxen de portada e o texto que lle acabo de pôr. A continuación é cando procederemos a engadir as distintas preguntas do noso formulario. Para iso vamos a empregar a barra dereita que vedes aquí. No símbolo máis vamos a engadir as distintas preguntas que compón o noso formulario. Si pulsamos nunha pregunta en concreto
a podemos editar ou modificar, incluso no lixo a podemos borrar, nestes folios de aquí a podemos duplicar. Non soamente podemos engadir preguntas, tamén podemos engadir outro tipo de elementos ao noso formulario. Para engadir unha imaxe, pulso sobre o icono de engadir imaxe e temos varias opcións. Ou ben arrastrar a imaxe desde o meu ordenador hasta aquí, ou incluso podemos buscar imágenes desde aquí en Google. Por exemplo, busco, selecciono esta imaxe, insiro, esa estaría, podolle por un título se así o quixera. Para ver como queda o formulario, pulso en vista previa e aquí tedes a imaxe posta. Para inserir un vídeo, debaixo do icono de imaxe, pulso en engadir vídeo e o mismo podo buscar aquí directamente acerca de Classroom, selecciono, inserto e lle podo por un título. Unha vez que inserto o vídeo, vamos a comprobar como verían os alumnos. Pulso no ollo e aquí tedes a imaxe de antes e o vídeo. Tamén podo engadir texto. Para eso, por riba do icono de imaxe, pulso en engadir texto e podo engadir un título e unha descripción. Unha vez que acabo, pulso no ollo para ver como queda. Temos que decidir cantas páxinas desexamos que teña o noso formulario. Si ten unha única páxina, como por exemplo este de aquí, onde todas as preguntas irán unhas detrás de outras e ao rematar a última pregunta temos o botón de enviar, onde o alumnado enviará o formulario coas súas respostas. Ou ben pode ter varias páxinas, como o caso este de aquí, onde cada páxina se separa polo botón seguinte. Ao finalizar a última páxina é onde se atopa o botón de enviar. En formularios de Google as páxinas se coñecen como seccións. Para engadir unha sección nova, na barra de ferramentas que estamos vendo, pulsamos no último icono que se chama engadir sección. Antes de pulsar, asegurádevos que estades na pregunta a partir da cual se creará a sección e pulso en engadir sección. Pomos o título e vemos unha vista previa de como queda o formulario. Vedes a primeira sección e agora aparecerá o botón de seguinte e aparece a segunda sección. Podemos reorganizar os distintos elementos e preguntas que contén o noso formulario. Para iso hai que contraer a sección. Para contraer a sección, despois do nombre da mesma, pulsamos nestas dúas flechas. E a continuación, os distintos elementos que temos, vedes que ten xusto no medio unhos puntiños, arrastramos esos puntiños e así arrastramos as distintas preguntas ou elementos que ten a sección. Si quero cambiar un elemento de unha sección a outra, é dicir, dunha páxina a outra, nada máis teño que arrastrar ese elemento á seguinte sección. Vamos a ver como queda. Fixadevos que esta imaxe a puxen na páxina 2, visualizamos e aquí temos a primeira páxina co vídeo e o texto, lle damos a seguinte e me aparece a imaxe que acabo de mover. Pode ser o caso de que xa temos feito un formulario en Google e queremos rescatar unha pregunta. En vez de facela de novo, podemos importala. Para eso, hai un icono xusto por riba do texto. Si prememos nese icono, vamos a ver todos os formularios que fixemos. Pulsamos sobre o formulario do que desexamos importar a pregunta, lle damos a seleccionar e na parte dereita me aparecerán todas as preguntas do formulario. Seleccionamos aquelas que queremos rescatar, pulsamos no elemento a partir do cual vai aparecer esta pregunta e lle damos a importar. Vedes que xusto debaixo desto me aparece a pregunta recién importada.
E agora sí, vamos con máis importante que temos nos formularios de Google, que non é outra cousa que as preguntas e os distintos tipos de preguntas que nos permite facer esta aplicación. Para insertar unha nova pregunta, pulsamos no máis, sempre ted en conta que a pregunta se vai insertar xusto por debaixo do elemento no que estamos. Polo tanto, nos situamos, por exemplo, nesta sección, pulsamos no máis e a pregunta se vai engadir xusto por debaixo. As preguntas ten diferente tipoloxía. Se pulsamos neste cuadro de selección, vedes todas as clases de preguntas que podemos facer. Vamos ir probando unha a unha e vamos empezar por este tipo de preguntas de resposta múltiple. Un exemplo de pregunta de resposta múltiple son as preguntas de verdadeiro e falso como esta de aquí, que é a que vamos a continuación a realizar. Para facer unha pregunta de resposta múltiple, escollemos aquí resposta múltiple e pomos o título da pregunta. Neste caso, o copio directamente. A continuación temos que pôr as distintas opcións. A continuación deberemos de seleccionar aquela resposta que é verdadeiro e podemos incluso engadir comentarios cando un alumno falla ou acerta dita resposta. Para eso hai que pulsar en clave de respostas, seleccionamos aquela que é verdadeira e a continuación temos que asignarlle os puntos que vale esta pregunta. Por exemplo, un punto. Podemos engadir comentarios á resposta. Que significa isto? Que podemos engadirlle comentarios cando o alumno responda incorrectamente ou cando responda correctamente. Incluso podemos engadirlle ligazóns ou vídeos. Por exemplo, vamos a poderlle pôr un texto cando sexa incorrecta e outro cando sexa correcta. Unha vez que o teña, lle dou a agardar. Cando teña a pregunta correctamente feita, pulso sobre este botón. A continuación vou a facer outra pregunta de resposta múltiple, pero nesta ocasión, en lugar de dúas posibles respostas, como esta pregunta, vamos a facer con 4 posibles respostas. Para engadir unha nova pregunta, pulsamos no máis, estamos en resposta múltiple e lle pomos o título da pregunta. E a continuación teño que porlle as diferentes opcións. O igual que fixemos antes, deberemos asignar aquela resposta ou respostas, porque poden ser varias, que sexan correctas. Para eso, pulsamos en clave de respostas e pulsamos na resposta correcta. Fixadevos que podo marcar varias. Vale. Neste caso, tamén só hai unha única resposta correcta, que é esta. O igual que fixemos antes, asignamos a puntuación da pregunta e podemos engadirlle comentarios ás respostas do alumnado, en caso de que respondan incorrectamente e en caso de que respondan correctamente. Neste caso, xa teño pegado o texto e no caso de que respondan correctamente, este mismo texto. Guardamos e unha vez rematado, pulsamos en feito. Vamos a facer agora outra pregunta de resposta múltiple, pero nesta ocasión vamos a incluir unha imaxe. Concretamente, vamos a intentar a facer esta pregunta que vedes aquí. Como sempre, para engadir unha pregunta, pulsamos no máis. Como é unha pregunta de resposta múltiple, o deixamos así, pomos o texto da pregunta. Se vos fixades, a pregunta fai referencia a esta imaxe. Concretamente, o que pregunto é cal é a icono da licencia de Creative Commons dentro destas 9 que vemos aquí. Polo tanto, hai que engadirlle esta imaxe. Para eso, xusto ao lado do texto da pregunta, pulsamos neste icono e podemos buscar unha imaxe en Google ou cargala do meu ordenador. E arrastro. Aí a vedes. A continuación, temos que irlle pondo as distintas opcións. Ao igual que antes, pulsamos en clave de respostas, asignamos a puntuación da pregunta, un punto, e incluso lle podemos engadir, como antes, os comentarios. Unha vez que rematemos, prememos en feito. Si queremos visualizar como nos vai quedando
o noso formulario, como sempre, prememos no icono de visualizar. Aquí vedes a primeira páxina, lle damos a seguinte e vemos as 3 preguntas que temos. Neste formulario que xa está rematado, lembrade que nesta parte da pantalla estamos vendo o formulario como o vería un alumno, vedes que nesta pregunta temos que responder con un texto. Para facer ese tipo de preguntas, como sempre, pulsamos en engadir pregunta, pero neste caso, en vez de resposta múltiple, teremos que escoller unha destas dúas opcións. Resposta curta, se se trata dun texto non demasiado longo, e párrafo, se se trata dunha resposta que ten un texto un pouco máis longo. Se dudades, escollede sempre párrafo. Pomos o título da pregunta e en clave de respostas asignamos a puntuación da pregunta. Neste caso hai unha diferencia con respecto ás preguntas de resposta múltiple e é que únicamente podemos engadir un comentario á resposta, xa que neste caso este tipo de preguntas é de corrección manual. Por exemplo, podemos engadirlle a resposta correcta. Unha vez que rematamos, pulsamos en feito. A seguinte pregunta que vamos a facer é unha pregunta de escoller, donde vamos a ter unha imaxe e temos que seleccionar unha destas opcións que nos aparecen aquí. Para facer eso, pulsamos en engadir unha pregunta e escollemos desplegable o título da pregunta e, como vedes, neste caso nos fai falta unha imaxe, porque pregunto cal das seguintes iconos se corresponde coa licencia Creative Commons e necesitamos pegar esta imaxe para que escollan unha delas. Como antes, pulsamos no icono da imaxe, seleccionamos ou arrastramos a imaxe que desexamos e a continuación pomos as distintas opcións. Como sempre, pulsamos en clave de respostas, asignamos a puntuación da pregunta e, como sempre, tamén podemos engadir comentarios á resposta do alumnado. En canto rematemos, pulsamos en feito. Vamos ir vendo como se visualiza o meu formulario pulsando en previsualizar. Temos a primeira páxina e na seguinte as distintas preguntas que levamos feito. A seguinte pregunta que vamos a ver é unha que se basa en caixas de verificacións. Concretamente vamos a facer esta de aquí, donde o alumnado vai a ter que escoller as respostas dentre as opcións que lle pomos aquí. Para facer eso, pulsamos como sempre no máis, engadimos a pregunta, en este caso escollemos caixas de verificación, pegamos a pregunta, ou a redactamos e pomos as distintas opcións. Unha vez que teño feitas as opcións, en clave de resposta, asigno a puntuación da pregunta e escollo as respostas correctas. Como sempre, pulsando en engadir comentario á resposta, podo engadir un comentario ao alumnado cando falle ou cando acerte. Unha vez que remate, pulso en feito. A seguinte pregunta que vamos a facer tampouco é de corrección automática. Neste caso, o que desexamos é que o alumnado nos envíe un arquivo. Para iso, vou a intentar facer unha pregunta como esta, no que o alumnado ten que capturar unha imaxe de pantalla do seu móvil e mandala no formulario. Para facer unha pregunta dese estilo, engadimos a pregunta e escollemos carga de ficheiro. Pulsamos en continuar e pomos o título da pregunta. Podemoslle decir que só queremos uns tipos de archivo específicos, neste caso, como só queremos fotos, pois pulso aquí e pulsamos en imaxe, para que o alumnado só nos poda enviar imaxes, ningún outro tipo de arquivo. Aquí configuramos o número de arquivos que queremos que nos envíen e aquí o tamaño máximo do arquivo. Como sempre, en clave de respostas, puntuamos a pregunta. E unha vez rematado, pulsamos en feito.
As preguntas tipo escala se solen empregar exclusivamente para facer enquisas. En concreto, esta de aquí, o alumnado ten que valorar do 1 ao 10 o que lle parecen os formularios de Google. Para facer ese tipo de preguntas, engadimos a pregunta, seleccionamos escala lineal e pomos o texto da pregunta. Pomos o valor da escala, vamos a por do 1 ao 10. Como vos digo, este tipo de preguntas non solen levar puntuación. Vamos a ver como nos está quedando o noso formulario. Pulsamos, vamos á seguinte páxina e vemos as distintas preguntas tal e como vería o alumnado. É posible facer múltiples preguntas de escolla múltiple, como vemos aquí, nunha única pregunta. Para facer eso, engadimos unha pregunta e escollemos cuadrícula de resposta múltiple. E a continuación vamos a por cada unha das preguntas. E aquí en columnas pomos as posibles respostas que terá. Neste caso só quero por o verdadeiro ou falso. Como sempre, en clave de respostas, puntuamos cada unha das preguntas, un punto. Unha vez marcada a puntuación, temos que sinalar a resposta correcta de cada pregunta, neste caso verdadeiro e neste caso falso. Unha vez que rematamos, pulsamos en feito e ahora vamos a ver como queda dende o punto de vista do alumnado. Pulsando en previsualizar, nos vamos á seguinte páxina e aquí están todas as preguntas que levamos feito hasta o momento, incluída esta última. O seguinte tipo de pregunta que vamos a ver é moi similar ao anterior. Se no anterior permitíamos varias preguntas de escolla múltiple nunha única, nesta ocasión o que vamos a facer é permitir varias preguntas de caixas de verificacións tamén nunha única pregunta. Para facer eso, engadimos a pregunta e neste caso o tipo de pregunta é de cuadrícula de caixa de verificación. Engadimos as filas e engadimos as distintas cuadrículas. Unha vez que rematamos, pulsamos en clave de respostas, puntuamos cada unha das preguntas e seleccionamos as respostas correctas. Pulsamos a feito, vamos a ver como queda desde o punto de vista do alumnado, vamos á seguinte páxina e aquí o tedes. Agora vamos a ver como un alumno ve ese formulario no seu Classroom. Para eso, desde a conta do alumno, pulsamos en traballo de clase e nos vamos ao formulario. Concretamente, o noso formulario estaba en Google Classroom. Pulsamos, lle damos a ver tarefa e o alumno pulsa no formulario. Lembrade que hai preguntas que son de corrección automática e outras que vamos a ter que correxirnos manualmente unha vez que o alumno nos envíe o formulario. Nesta pregunta, se vos acordades, o alumno tiña que enviar unha imaxe, polo tanto, lle daría a enviar archivo, seleccionaría o archivo que quere enviar e lle daríamos a subir. E unha vez que o alumno remata, lle darían enviar. Unha vez rematado de facer o formulario, é necesario configuralo correctamente. Para eso, ao lado do botón enviar, arriba á dereita, pulsamos na roda dentada e vemos varias opcións de configuración. As máis importantes nesta pestaña son estas dúas, que eu creo que deberíades de ter sempre activas. Esta primeira opción significa que solamente pode acceder aos nosos formularios a aquel alumno, a aquela persona que pertenezca, neste caso, ao IES Amamede. E esta segunda opción, o que estamos facendo, é limitar a unha sola resposta. É dicir, o alumnado non pode modificar, unha vez que entrega o formulario, non o pode modificar. Outra opción interesante está no apartado test e é o da publicación de nota. Cando temos enquisas automáticas, podemos deixalo así como está, é dicir, que a nota se lle publique ao alumno inmediatamente despois de cada envío. É dicir, cando o alumno pulsa en enviar,
xa pode acceder á súa nota. Pero, no caso de que teñamos preguntas de corrección manual, como é o caso do formulario que fixemos, o máis conveniente é este de aquí. De xeito que ata que corrixamos nós os formularios manualmente, non lle aparecerá nota. Unha vez que temos configurado o formulario, prememos en guardar. Xusto aquí podemos observar a puntuación máxima que ten o noso formulario, unha vez rematado. Entón, o que temos que facer é cambiarlle a puntuación que tiñamos na tarefa do cuestionario do noso Classroom. Vamos ao noso Classroom, en aula virtual Google Classroom lle damos a ver tarefa, na tarefa do formulario, lle damos en instrucciones, pulsamos en editar, e cambiamos o número de puntos totales da tarefa. Neste caso serán 11 puntos. E ahora sí, prememos en guardar. Ahora xa nos concorda o número de puntos no Classroom co número de puntos totales do formulario. Ao facer o formulario, como vichedes, hai respostas que se corrixen automáticamente, por exemplo esta, donde nos marcamos cal é a resposta correcta, ou esta, donde volvemos a marcar en clave de respostas cal é a resposta correcta, pero hai outras preguntas que se corrixen de xeito manual. Por exemplo, esta de que é o spam, onde o alumno nos ten que responder cun texto, ou esta, donde o alumno nos ten que enviar unha foto. Se o formulario incluye preguntas de corrección manual, unha vez recibidas as respostas ou os formularios de todo o alumnado, teremos que correxilas. Para eso, vamos á pestaña de respostas. E en respostas temos tres opcións. A primeira é un resumen de todas as respostas ou formularios recibidos por parte do alumnado. Neste caso vedes que só hai unha única resposta xa que solamente un alumno realizou o formulario. Para facer a corrección das diferentes preguntas que se deben correxir de xeito manual, o podemos facer desde pregunta ou o podemos facer desde individual. Desde pregunta vamos a ver as distintas preguntas unha por un. Se nos vamos á pregunta número 4, veremos todas as respostas do alumnado á pregunta número 4. Neste caso, repito, só hai unha resposta porque solamente un alumno entregou este formulario. Se o entregaran máis, veríamos todas as respostas do alumnado da pregunta número 4. En ningún momento, como podedes comprobar aquí, vemos o nome do alumno que realiza esta entrega. E en individual, o que vamos a facer é ir a cada un dos formularios individuais do alumnado. Concretamente, estamos no alumno proba e se baixamos, vedes todas as preguntas. As preguntas que sexan de corrección individual as podemos correxir aquí ao seu carón. Bueno, para ver como se fan estas correccións, o vamos a facer dos dous xeitos. En primeiro lugar, nos vamos á pregunta, e na pregunta número 4, como vedes é unha pregunta de corrección manual que é o spam, este alumno nos contesta non sei, polo tanto está incorrecta. Pulsamos na X e automáticamente lle puntúa cun 0. Si queremos puntualo, se estuvese correcta e o queremos puntuar correctamente, pulsaríamos no verde. E se queremos puntuacións intermedias, cunha coma. Neste caso, como é incorrecta, repito, o puntuaremos con 0. Unha vez que lle asinemos a nota a todas as preguntas, nos aparece aquí as edicións están pendentes. Lle damos en guardar e guardaremos todas as notas que publicamos aquí. Se queremos correxir de xeito individual, pois é moi parecido. Nos vamos ao alumno do que queramos correxir o formulario, nos vamos á pregunta que queremos correxir, neste caso é a pregunta da captura de pantalla, da imaxe, visualizamos a captura de pantalla que nos envía, vemos que esta captura é incorrecta e puntuamos, do mismo xeito que antes. Pomos un 0 e a continuación nos volve a sair. As edicións están pendentes, lle damos a guardar.
Unha vez que acabamos de corrixir os formularios de todos os alumnos, temos que pulsar en publicar puntuación para que a eles lle salga a puntuación do formulario. Pulsamos e aquí nos dice a que personas desexa enviar a puntuación. Neste caso, como só hai unha persona que enviou o formulario, só vamos a enviar a eso. Pulsamos en enviar correos electrónicos e publicar e aquí xa vos pon puntuación publicada, o día e a data. Unha vez publicadas as notas nos formularios, nos vamos á aula virtual, escollemos a tarefa do formulario, lle damos a ver tarefa, e aquí vedes o alumnado que entregou xa ese formulario, pero se vos fixades non lle aparece nota. Para que aparezca nota aquí, temos que premer en importar calificaciones. Importamos e vedes que xa lle aparece a nota aí posta. Pero se vos fixades aquí, aparece como borrador. Que significa que aparezca como borrador? Que aínda non é unha nota definitiva. Entonces, para entregarlle esa nota ao alumnado e que lle salga no seu Classroom, prememos aquí e lle damos enviar. Ou ben, prememos en todos os alumnos e lle damos enviar, se o que queremos facer é enviarlle as notas a todos os alumnos. Como nestes momentos solamente este alumno entregou, o vou a facer directamente aquí. Enviamos, podemos lle pôr algún comentario. Unha vez que se lle envía unha nota a un alumno, vos aparecerá na sección de calificadas e o alumno lle aparecerá a nota na súa tarefa. Aí que a vedes, 6 de 11. Tamén pode ver as súas notas indo a trabajo de clases, ver tu trabajo. Unha vez que o profesor publica a puntuación dos formularios, tal e como vimos antes, os alumnos xa poderán ver a nota acadada nese cuestionario e poderán ver as preguntas que acertaron ou as que fallaron. Para facer eso, aquí vemos na parte dereita a aula virtual desde o punto de vista dun alumno calquera. Para visualizar o formulario, nos vamos a traballo de clases, localizamos o formulario, pulsamos en ver tarefa e xa vedes aquí na parte dereita como a tarefa está calificada. Cando a tarefa está calificada, o alumno pode acceder ao seu formulario e pode ver as correccións. Neste caso, vedes que acadou unha nota de 6 puntos de 11 posibles e se seguimos avanzando, vemos a primeira pregunta. A primeira pregunta acertou, acadou un punto dun punto posible, vedes que a resposta correcta era verdadeira e aquí vemos os comentarios que lle deixamos cando o alumno acerta a pregunta. Lembremos que o profesor lle podía deixar os comentarios cando acerta ou cando falla unha pregunta, na propia pregunta, pulsando nela, nos distintos comentarios. Vedes que este comentario se corresponde con este. E o mismo co resto das preguntas. Vemos as que acerta ou preguntas que fallan. Vale? Antes de rematar, unha última cousa, lembrade que se todas as preguntas do noso formulario son de resposta automática, nós non temos que corrixir nada, e se temos algunha de resposta manual, pois teremos que responder ou corrixir solamente esas preguntas. Sin máis, espero que o vídeo fose de vos agrado, e ata outra.